nin o publicitamos, pero a gran obra social que se está facendo en España en este momento é o gran hospital público metropolitano de toda a área de Vigo. Galicia cree... Gracias por dos razones, querido presidente, por estar y sobre todo por ser. Estar es importante. Estar en Galicia, sin duda, es muy importante. Pero tener estado contigo en Galicia también es muy importante. Y el próximo domingo, las gallegas y los gallegos vamos a estar contigo en Galicia. Pero es verdad que en Galicia recibimos a todo el mundo. Pueden estar todos, e incluso ayer ha estado mucha gente. Pero ayer ha estado mucha gente, pero aquí no se trata de estar. Aquí se trata de ser. Y ser gallego solo lo es Mariano Rajoy. Por eso, muchas gracias. Muchas gracias. Gracias. Queridos amigos, máis que nunca a xente necesita unha recuperación. Máis que nunca Galicia necesita unha recuperación. E máis que nunca España necesita de unha recuperación económica. O Partido Popular demostrou cando gobernou que foi capaz. E o PSOE, o Partido Socialista Obrero Español, que exactamente nos ofrece? Nos ofrece a unha única persona que ten un triste récord. Participou en dous gobernos. No primeiro goberno a tasa de paro foi do 22%. No segundo goberno que participou foi do 22%. É decir, é verdad que non presentan o señor Zapatero porque ten unha tasa de paro do 22%, pero presentan nada máis e nada menos a un ministro dos gobernos de Felipe González e de Zapatero que sumadas ten unha tasa de paro do 44%. E iso, desde logo, tampouco o precisa España. No. La campaña electoral es muy importante. Y mi agradecimiento a los militantes, a los simpatizantes y a los amigos del Partido Popular y a los españoles. Bueno. Gracias, muchas gracias. Aquí estáis mis amigos,